eu creo que si alguén mereceu pasar estes momentos. Eu estou super orgulloso xa non desto, senón de que vexa a xente de que a terceira galega é unha terceira de moito nivel. Sacándonos 4 categorías de diferencia, estamos dominando todo o partido, encerrándose atrás, creo que sí, é motivo de orgullo, e a ver se con toda esta xente que veu, pois podemos enganchar aínda máis xente. Fixemos un partidazo, creo que o mellor foi todo o ambiente que hai, e bueno, nos creo que demos moi boa imaxe, sobre todo polo escudo da Rosa. E competimos o partido de ti a ti, por así decirlo. Si te olvidas un pouco dos escudos, das camisetas e demais, pois seguramente non vexas tanta diferencia como a que hai en categorías. Si hai que perder, así, no? Contra un primeira e metiéndonos en el área, pero bueno. E bueno, hai que estar orgulloso del equipo. Si perdemos así non pasa nada, toque, o pelear, o terceral. Benvidos a un novo vídeo de Pica Coa Bola. Estamos nun día histórico aquí na Lomba. Para vivir que, Antón Vieites? Para vivir a Rousa, Valencia, a Copa do Rei. Nun día que cantas ganas tiñamos de que chegara xa, eh? Pois moitas ganas, queda unha hora e media. Xa vedes como está toda a avenida de Matosiños, que é esta, non? Na entrada da Lomba, creo coido que é esta. Bueno, creo que é paralela, pero non pasa nada. Estamos aquí na entrada principal da Lomba, moitísima xente. Vai ser un día histórico para Rousa, evidentemente. Atreveste cunha porra para o partido ou non? 2-1. Eu creo que 0-0, mínimo a prórroga vai forzar o Arousa. Queres papar frío, eh? Bueno, é que verdad que fai moito frío, moito sabañón. A ver que tal este partido, a ver que tal este día histórico por aquí, por Vila García. Nada, agardemos que vos mole e... A pasalo ben co vídeo. A prórroga é imposible. Pero polo frío, por que non? Polo frío. No. Tragafe, ou é un 1-0 para Rousa, ou un 3, ou un 4. E aproveito para decir que nos desvinculamos da anterior sección de Fica coa Bola, e agora somos a sección vegana e sana, así que a xente saiba. Vamos. Se acabou ir ao bar Panchito. Vamos a apostar polos smoothies e polas comidas sin gluten. Ten ánimo de ofender a los celíacos. Esto corta. Licor, café y Vila García. Sí, la sección. O la sección sana, ¿veis? Está bien, ¿no? Mucho gusto, ¿eh? A cara de que non che gustara, o de que non moches moito na última semana. Está ben. Moi afrutado, ¿no? Aprobado. Rico. Ya está. Na boa. Bueno, con Manolo Abalo, presidente do Arousa, primeiro de todo, nervios do 1-10? No, a verdade é que estou moi tranquilo porque, a ver, a nós o que nos importa é a Liga. Aí sí que, pois, o paso mal, si queredes vos, pois, bastante nervios. Un partido como este, eu creo que é para disfrutar. É verdade que nos gusta ganar, eso, pero eu creo que ver, pois, a Lomba como vai a estar dentro dun rato a tope, creo que xa é gratificante, creo que é un orgullo, non, para a comarca, para Villa García e sobre todo para o Arousa, pois ter un partido con todo un Valencia e todo eso, que sí, estou seguro que vamos a pelealo e vamos a intentar pasar a eliminatoria. Anímase cun resultado? Sí, a min o resultado me vale 0-1 no último minuto, ainda que sea camán, o detalle co árbitro non é algún euro. Decía vostede de que lo importante é a Liga, pero bueno, sí que é certo que un pouco un premio de bola extra, non? Despois de todo o que pasou co Granada, pois volver a vivir un día histórico outra vez na Lomba, importante por Arousa,
podemos decir que arregla a tempada a nivel económico. Sí, a ver, no sé, en los últimos años a nivel económico creo que estamos cumpliendo todos los años. Bueno, este es un plus para si nos fai falta, pues para otras cosas, sea reforzar o equipo, sea o que sea, siempre benvido sea, ¿no? O de haber eliminado a Granada, ¿no? A mí me hubiera gustado eliminarlo en el campo, pero bueno, cuando te dan opción también de que hay un defecto de por parte de otro equipo, pues se puedes aprovechar como así lo aprovechamos. Yo creo que también el despacho también está bien, ¿no? Bueno, como decía antes, sí que es un orgullo pues haber jugado otro partido más con Granada, económicamente nos ven bien también. Vale gol Camán en el último minuto, y si se ganan los despachos también, supongo que tampoco pasa nada, ¿no?, en este partido. Sí, lo que pasa es que... Ya están sobre aviso, va a ser más difícil. Venen preparados, yo estuve con ellos y traen hasta dos abogados, o sea que nos también teníamos dos, allí es que estamos empatados ahora mismo en los despachos, pero bueno, que no se despiten, que a lo mejor los abogados no son más listos con ellos. Pues muchas gracias y mucha suerte. Gracias. Balón va a reventar, va a comenzar o partido esta cita histórica de Copa do Rei. Non collo un alfinete. Minuto 4, se empieza a aquecerse isto. Para mí era falta clara Borja, ¿eh? Gol do Valencia. Un minuto 8 de partido. Pedía, no sé si se falta, no sé si se fuera de xogo os defensores do Arousa, pero adiántase o Valencia. Está moito mellor o Arousa. Pero que esta bancada da Londra. Anda nervioso, llama a Domenico, anda nervioso, anda can, ten frío. Ollo, Diacabí casi acaba con Luisito para sempre, embestí uno. Foi a imaxe graciosa destes primeiros 22 minutos, nos que está resistindo Arousa, incluso tivo algunha chegada con perigo, e o Valencia, primeira vez que entrou, que chegou, pois marcou gol. Vai na liar Jauma. Ui. Está Jauma nervioso. Jauma está nervioso. Estamos avisando. Non vexo cómodo Valencia, eh. Mira, outra que perdeu. Vamos, Borjita. Vamos, Borja. Corner. Quedan dous malo engadido. Está sufrindo Valencia diante de Arousa.
achicando auga, oímos Sila. Sila e Borja Míguez, hoxe como cans das perdices, loitando, vamos. Ollo que ven Santi Figueroa que recupera, vamos. Ocasión de Borjita Míguez. Bueno, tempo de cervexa, tempo de bocata, tempo de lecer. Que te parece a primeira parte? Bueno, creo que para gañar a primeira división ten que ir todo mal. Ese chip, non che pitan un penalti que para ti foi claro que estiveches xusto diante. E na partida a primeira que ten Yaremchuk vai para dentro, pois... Ah, foi Yaremchuk, que dende ali non sei nin sí, que marcou. Sí, foi Yaremchuk. Bueno, non sei se é dentro ou fora, pero para min é falta a Borja. Non sei se dentro ou fora, pero é falta a Borja. Borja e Sila están, bueno, como dous auténticos lesionarios, teñen a Diacabí e a Jaume Domene, que está cuns nervios, tremenlle as pernas. E gustou a primeira parte de Arousa, sí, gustoume moito, gustoume moito. Superior, é que foi superior. Sí. Porque sí, sí, sí. Media ocasión que tivo o Valencia, Arousa... E logo hai decisións arbitrais que, en caso de dúbida, curiosamente... Vale, é o que falamos, non? Primeira división contra a Terceira Federación. Non creo que era a Primeira División. Non é o... 7 graos, non é Soto Grau, pero Díaz de Mera tampouco está atendo a súa noite aquí na Lomba. Aí queda cousa. A ver que pasa no segundo tempo. Bueno, con Dario Valo, que te parece o primeiro tempo? Bueno, a verdade é que foi bastante igualado, non? O Valencia encontrouse con un gol temprano, dun rechace, unha xogada aislada, e despois foi aguantando o resultado, e creo que por ahora está sendo bastante igualado. Tivo ben, Arousa, no primeiro tempo, incluso tivo aí non ocasións claras, pero si sí achegamentos de perigo dese que a xente levántase un pouco o cu da silla, non? Si, sí, ademais, desde aquí non puden ver ben, pero pareceu que ali unha xogada dubitosa, sí. Non se pode ser penalti ou non. Eu máis desde aquí diría que sí que non, pero bueno, creo que está competindo ben, está facendo unha boa primeira parte. A ver, somos capaces de ver un gol da Arousa na Copa que todos temos ganas. Na túa carreira xogaches moitos tipos, moitos partidos deste tipo, nos que hai un underdog, por decirlo de algún xeito, e un favorito moi claro. Iso pode pasarlle factura ao favorito moi claro de xogar que o equipo pequeno xogue na súa casa, o apoio da súa xente, sen nada que perder, por decirlo así, e un pouco o que estamos vendo hoxe da Arousa. Sí, pode pasar, non? Pero Valencia sabe que xogase moito, non... Todos os equipos de primeira queren a Copa, saben que teñen que dar o máximo para gañar neste equipo de partidos, de campos. Bueno, creo que o Valencia viño ten un bo equipo, sacou bo equipo, pero ahora se está facendo moi ben, a ver se son capaces eso, de dar un susto máis nesta segunda parte, a ver se son capaces de convertir un gol e meterle un pequeno susto a Valencia no corpo. Fala ben da túa carreira, pero segues en activo, segues aí furando redes no Porto Novo, que ademais levades unha xeira moi boa, non? Na Preferente Sur. 5 vitorias consecutivas, coido que son. Sí, son 6 agora, pero sí, estamos moi ben, con xente moi xoven, xente do Arousa, que vendo souvenir de División de Honor, que fixo unha temporada moi boa ano pasado. Creo que estamos facendo unha boa tempada con xente moi xoven, creo que somos 5 ou 6 maiores de 25 anos e o resto sub-23. Nada, seguir peleando, seguir lutando, a ver se somos capaces de seguir arriba todo ano. Non hai buracos. Vai comezar o segundo tempo. Ocasión acaba de ter o Arousa. Increíble para o empate Borja Míguez. Ollo que volveu a empezar mellor a segunda parte o Arousa. Vamos, Sila. Outra para o Arousa, vamos. Segue perdendo tempo Jaume Domènech. Pois pernas frescas, xa tiña un cartón Javi Pereira que fixo unha boa primeira metade sobre todo. E entra Martín Diz. Thank you.
Carballo. Vamos, Martín. Vamos, Martín. O balón. Otra de Arousa. Quedan 29 máis desconto. E segue apertando o Arousa na procura do empate. Moito mellor que o Valencia. E segue perdendo tempo Jaume Domènech, que eu considero que xa merece un cartón amarelo. O señor médico do Valencia. Deixame o chaquetón, que fai frío. Non sei. Que ben, Martín, que ben, Martín. Outra teórica lesión muscular na Valencia, minuto 80 de partido, semella que está máis enteiro e mellor físicamente o Arousa, da terceira galega, que o todopoderoso Valencia, da primeira división. Marcha Borja, que fixo un auténtico partidazo. Entra o tentador Rubo. Vamos, vamos, Ida. Ay, que acabo de termella. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 89-45. Conchero no centro. ¡Ay! ¡Vamos, Rubo! ¡Vamos, otro córner! ¡Vamos! Segue sen cartón amarelo, 91 minutos ponendo tempo, llamo Domènech. Acabou o soño. Ambiente de fútbol, llamo. Ambiente de fútbol total. ¿Eh? Ambiente de fútbol total. Sí, sí, muy bonito. Rematou o soño, pero qué orgullo ten que sentir a Lomba, qué orgullo ten que sentir a afección do Arousa después de plantarlle cara a todo un Valencia, de telo sobre as cordas. Bueno, con Borja Míguez, en dúbida, un dos protagonistas do partido. Un agora mesmo, cando remata, ten que estar jodido, pero con paso do tempo vai dicir, hostia, o que lle fixemos o Valencia, tío. A verdade que sí, ahora estamos todo un pouco fastidiado, ¿no? Por a xón que tiven, ¿no? Que creo que parou má ben o porteiro, non sei como dixetes vos. Sí, sí, sí. E despois aquí temos aí no final que distigo. Ademella, clarísimo. Bo, pero bueno, fixemos un partidazo, creo que o mellor foi todo o ambiente que hai, e bueno, nos... Creo que demos moi boa imaxe, sobre todo polo escudo da Arousa, que é o importante. E que eles, salvo a primeira na que marcan gol, do resto é dominio total do Arousa todo o partido. Sí, a verdade é que creo que se imaginaba un partido así, creo que ni nos meus mellores sonhos, pero bueno, é o que hai.
a acción da primeira parte que tamén protestaches moito. Eu, para min é falta, non sei se dentro ou fora, pero... Eu o que noto un contacto, falo co xogador, dime que me toque, evidentemente, eu, ao final, aí, pois, noto contacto, caio, pero aí eu creo que o árbitro dixo, pois non se mollou e nada. Vaya loita, ti con de Acabí, Sila tamén con o outro central, foi unha loita de cansas perdices, estabades a, verdade, a tope. A verdade que si, non todos os días podes enfrentarte a xogadores de primeira división, que son élite. Pero bueno, moi contento polo traballo que fixo todo o equipo. A quen lle vas pedir a camiseta? Pedinlle ao dianteiro, a Llarencho. Moi má. En inglés, pedinlle en inglés. Pues moita sorte, bueno, agora a pensar en liga, eh? Aí está, cago ben. Con Jesús Vázquez, un xogador de familia totalmente galega, non sei se sabes que teu pai e teu primo teñen unha churrascada apostada. Sí, sí, sí. Tiene que marcar un gol más e tienen unha aposta de... Sí, pero de momento va moi ben e a ver si consigue ser el máis simulador. E que o pichichi da terceira galega, ahora. Hombre, a ver si lo consigue, la verdad que sí. E si marca 15 o 16, le invito hasta yo. E ti que tal? Para representando a Valencia aquí, nun ambiente tremendo de fútbol. Sí, la verdad que muy contento de poder jugar aquí, de que haya venido toda mi familia a apoyarme. Y es un orgullo poder estar aquí. Una rápida, bien que levas las medias como moda de Bellingham, todos ahí rotas, ¿no? Sí, pero porque es que aprietan mucho y la verdad que no se puede jugar muy cómodo sino las cortas y más importante estar cómodo que las medias. Pues muchas gracias por adentro. Nada, vosotros. Santi Figueroa, querido amigo, un pouco que falaba con Borja, evidentemente motivo de orgullo increíble, pero que putada, tío, que putada, porque que foron 90 minutos de dominio, ocasións clarísimas contra todo un Valencia. Literal, tío. Creo que putada é o que mellor resume o partido, porque ao final quedamos 0-1, o seu gol creo que é a única ocasión que nos fan, e despois sacándonos 4 categorías de diferencia, estamos dominando todo o partido, encerrándose atrás, perdían tempo, todo saque arriba, non querían riscos. Bueno, creo que sí, é motivo de orgullo, porque ao final é todo un Valencia e, bueno, tivemos contra as cordas, non puido ser, pero bueno, agora seguir esta liña para a Liga e a ver se con toda esta xente que veu, pois podemos enganchar aínda máis xente. Todos os duelos individuais, incluso había veces, minuto 80, por exemplo, tamén evidentemente, como te dís, por todo o apoio da xente que vos empurraba ou vos animaba máis, pero parecía máis enteiro o Arousa de Terceira Federación, de Terceira Galega, que todo un Valencia en Primeira División, con xente da canteira, con pernas frescas, iso, profesionais do fútbol, superados completamente polo Arousa. Sí, obviamente, tiñamos esa motivación extra de xogar contra un Primeira, ou a toda a xente empurrando, pero bueno, ao final este equipo vese que ten un mérito increíble, o que fixemos, pois, quizás non este ao alcance de moitos equipos, sobre todo da nosa categoría, e bueno, é un motivo para estar orgullosos. Para contar os netos tamén, ou non? Sí, isto queda para o recordo para sempre, para sempre. Alguna camiseta que levaras? De momento nada, a ver se rasco algo por aí. Bueno, e o que te dicías tamén, agora pensar en Liga, tense que enganchar agora si o Arousa, despois dese inicio algo irregular, isto ten que servir para ver o Arousa aí arriba onde ten que estar, non? Sí, a ver se... Acabamos de arrancar despois da vitoria do outro día e a ver se agora encadenamos unha boa racha e enganchámonos aí arriba, que é o objetivo. Como está Mella? Bueno, está jodido como estamos todos, pero é normal, ao final vímolo tan cerca que quedas jodido, pero bueno, é o que hai, agora levantarse, que é fútbol. Pues moita sorte, moitísimas grazas. Graciñas. Copianista Antón Concheiro. O mesmo que lle decía Santi Figueroa, vannos censurar o vídeo en YouTube, pero que putada, tío, que putada, foi unha putada. Foi unha putada tremenda, pero bueno, se hai que perder, hai que perder así, ¿no? Contra un Primeira e metiéndolos en el área, pero bueno. Non sei ni que decirte, la verdad que dá mucha rabia, ¿no? Tuvimos dos ocasiones moi claras para por lo menos ir a la prórroga, el Valencia metió la que tuvo y bueno, creo que dimos una muy buena imagen ante nuestra gente, la afición. Y bueno, hay que estar orgullosos del equipo, ¿no? Desde o banquillo se tuvo que ver ben a xogada polémica de Borja na primeira metade. Este que estaba na liña de fondo xusto no ángulo, di que o penalti ou non é. Claro, falta é. Sí. O sea, falta falle. O que teño dúbidas é se é dentro ou fora. Pero claro, tamén buscar iso despois de todo o que fixo... A ver, aquí los árbitros en primeira pouco te pitan, ¿no? Pero bueno, non sei, a ver... A mí me da rabia sobre todo las dos que tuvimos en la segunda parte, la de Borja y luego la de Mella al final. Pero bueno, la que hai, ¿no? Hai que seguir e ya está. Si hai que perder, hai que perder así. Incluso bueno, podemos dicir que na batalla táctica Luisito gañou a Baraja, porque sí, os 11 de cara, salvo o gol do Valencia, dominaron o Valencia, e cando entras ti, cando entra Martín Diz, que fixo unha segunda parte moi boa, os cambios tamén funcionaron, é dicir,
e que estaba todo de cara para que chegara un gol, aínda que fuera no engadido, e coa man, e forzara unha prórroga a Arousa que sería histórica. Sí, la verdad que todos los que entramos del banquillo e los que jugaron de inicio dimos moi buena imagen, ¿no? Y es eso. Creo que hicimos un muy buen partido, tanto con balón, sobre todo, creo que también lo tuvimos bastante, no tanto como el día del Granada, y hoy sí es cierto que sí que dominamos, los metimos en el área y es eso. Tuvimos dos ocasiones muy claras, por lo menos para meter un gol, pero bueno, ellos también tienen un porterazo, que hizo un paradón que yo creo que no se lo cree ni él y... Pero que perdió tiempo todo partido. Claro, claro, y no sé si le sacó tarjeta o no. No, árbitro, ni no, no, no. Joder, pues 91 minutos perdiendo tiempo, no le sacaron cartón. Es tremendo, entonces, yo pensé que le sacó tarjeta. No, es una vergüenza ya. Robo, ya. Robo. Bueno, y a pensar en Liga, ¿no? En esto que tiene que servir también para sí, que... Sí, ahora, bueno, nos viene bien el parón de esta semana y, bueno, a ponerse ahora en la Liga, que es lo más importante, que tenemos que escalar posiciones sí o sí, que hay que estar arriba. Pues, moita sorte y moitas gracias, Antón. Igualmente, venga. Poco, ¿no? Ahora íbamos con un sabor de boca que podíamos llevar más cosas, pero fallamos, bueno, ellos... Aproveitaron a ocasión que tiveron e pa dentro. E que cando o próximo fin de semana vexes un partido en Primeira División do Valencia dirás, joder, e que estos tipos tívenos contra as cordas durante 90 minutos, puídelles empatar, leválos a prórroga. Sí, verémoslo na tele, gañarán ya equipazos e nos diremos, hostia, que estuvimos aí e tirémoslos hasta o 95 que estaban pidiendo ahora. Pero bueno, ahora xa foi. Esa de Mella, esa de Borja Míguez que lle para Jauma. Y de soñar con esas, ¿eh? Sí, la verdad que vanse jodidos, sobre todo ellos. Bueno, todos, pero sobre todo ellos, porque fueron ocasiones claras. Pero bueno, a Borja falle dos paradóns, Mella encontrase con ella muy encima, también fallo que puede. Pues a ti veches ti un ahí que te queda para derecha, ¿no? Fue ahí un... Sí, controlé bien, que no me esperaba controlar bien. Y después, lo que era fácil, que era pola para derecha, fue o que se me jodeu. Y bueno, quedo con eso. Pues se recuerdo. Hay que enganchar por lo menos a mitad de la gente que vivió Xalomba para en Liga, ¿eh? Sí, había un momentazo increíble. La verdad que siempre están a pie de cañón, pero ojalá en la Liga venga tanta gente como hoy, que notas el calor que nos dan, es increíble. ¿Le vaches algo de camisola, algún recuerdo así? Le veí a de Hugo Guillamón. Ya estuve en todo el partido hablando con él, radiándole todo el partido y al final por pesado tengo una camiseta. Pues mucha suerte, muchas gracias. Muchas gracias a vos. Un poco todas las entrevistas que le vamos hablando, que estuvo ahí, que estuvo ahí. Sí, o sea, creo que incluso mejores sensaciones que contra Granada, que sí que estuvimos en partido, pero no generamos ocasiones tan claras, pero creo que hoxe o gol fue un poco de aquella manera. A partir de ahí fuimos creciendo, además yo creo que en la segunda parte fijamos méritos mínimo como para forzar a prórroga, creo que dos ocasiones por lo menos muy claras, competimos o partido de ti a ti, por así decirlo. Si te olvidas un poco dos escudos, das camisetas y demás, miras simplemente o partido, pues seguramente no vexas tanta diferencia como a que hay en categorías. Había una sensación de que Arousa ganaba todos los duelos individuales. Sí, no sé, a mí me extrañó que por ejemplo vinos acalambrados, que se subían los gemelos al final del partido, que era un poco raro, no sé si es que no están acostumbrados a jugar a campos que están más blandos que, pues, que campos de primera división y demás, pero sí que os vi que al final del partido ya se estaba costando un poco. O ambiente de hoxe para enganchar a gente. La verdad es que increíble. O sea, tan bien o incluso mejor que en otra eliminatoria, ¿verdad? Sí, claro, yo miro el partido que fue Arousa y esta gente voy a repetir, seguro. Sí, o sea, ese eco que nos tenemos que quedar, que al final competimos de ti a ti, ahora tenemos que intentar trasladar esto a Liga para empezar a escalar puestos y además estar peleando por el objetivo. ¿Cómo viste un poco en el campo a jugada polémica que ha de Borja en la primera parte? A mí parece que hay toque, o sea, pillame un poco longe, pero bueno, gente que estaba más cerca parece que, bueno, entiendo que el árbitro tampoco se quiera mollar, pues su equipo, es una jugada entre comillas polémica, pero de equipo pequeño, por así decirlo. No se quiso mollar. También, por ejemplo, el portero prácticamente desde el minuto 30 tardaba muchísimo en sacar, no llegó ni a avisarlo, ni a sacar de amarilla, ni prácticamente nada. ¿Diego Jamio va a haber un partido repetido cuando llegue a casa? Pues seguramente, porque sí que se ha grabado un anterior, no sé si hoy, que la verdad es que nos pilló un poco tarde, pero mañana, que es festivo, seguramente, o puede haber un poco para verlo en perspectiva, que no es lo mismo verlo en el campo que verlo pues, en televisión. Eso espero. A nivel individual y a nivel grupal. No, correr creo que corrimos de carallo, como se suele decir. Parabéns pelo partido que fixestes e a seguir traballando. Moitas gracias.
Bueno, a primeira pregunta é: que tal estás despois dese encontronazo con Diakabí, que a pouco máis levache por diante? Non me levou colgado de casualidade, porque agora pideume disculpas, pero fai dous de min. A verdade que tuve suerte. Porque o teu fillo ainda lle... O meu fillo é máis alto que min, claro. É máis fuerte que min. Ainda lle rillou aí de caralho. Sí, a verdade que sí, o meu fillo en ese aspecto sí que hoxe teño que reconhecer que non só Borja, sino creo que todo o equipo fixeron un partidazo, estuveron a un nivel altísimo. Foi unha pena porque todo amolado. Estou super orgulloso dos futbolistas, pero todo amolado porque, con todos os meus respetos para o Valencia, eu creo que si alguén mereceu pasar, eso fomos nós. Que era un pouco que lle decía o pianista Antón Concheiro, que incluso na batalla táctica Luisito contra Baraja, tanto nos 11 inicial como nos que entran dende o banco, o partido de Martín Díez dende o banco, o de Concheiro dende o banco, e que Barousa dominou os 95 minutos de partido. Sí, no, eles estuveron agora mesmo, pois, ao acabar o partido porteiro, para mí foi o mellor deles. Pues sí que me dixo que vira unha eliminatoria volteada, porque a verdade que fixo paradas impresionantes, fixo dúas paradas seguidas a Borja impresionantes, depois fixo outra parada así la terrible, e foi cando Mella fallou o gol sin porteiro. Pero é dos días que eu sempre estou orgulloso dos futbolistas que adestro, sempre. Que non estou contento como vamos na Liga, evidentemente non estou contento hasta que me deixen dentro do playoff, non estou contento, porque tiramos 4 partidos, dos primeiros 4 partidos da Liga. Pero este é o camiño, agora non me vale de nada que se me pare, o camiño é este. Agora vamos lle dar un pequeno descanso, porque hai futbolistas que tanto caos, outros que van ca selección, pero a partir de agora hai que pensar a olvidarse disto, que foi todo moi bonito, pero hai que pensar no Alondras, que temos un partido complicado en Cangas, que está facendo unha campaña impresionante, é o que máis me preocupa, porque agora mesmo de nada vale dicir que podaches eliminar a Valencia, pero a realidad é a terceira. E que pasa? Que o acabo de dicir agora. Eu estou super orgulloso xa non desto, sino de que vexa a xente de que a terceira galega é unha terceira de moito nivel. E que hai moi bons futbolistas, non só o Arousa, sino hai moitísimos equipos de moito nivel que non lle dan importancia, pero a realidade é que eu penso que é un dos grupos máis fuertes que hai. Mira, preguntábamos ya antes o Presi, non hai ninguna opción de... Non, aí abogado, non, hoxe xa non hai nada que reboñar, non? Non, hoxe xa, eu estaba cando estábamos 1-0, pero hoxe, sinceramente, o día do Granada estuvemos moi ben, pero eu creo que hoxe estuvemos moito mellor que o día do Granada, sinceramente. Un pouco que falabas de Borja con Diakabí, pero en todo o equipo, a cantidad de duelos individuais que gañou o Arousa ou Valencia, é unha cousa difícil de entender, como difícil de entender que é quedar a 0-1 partido. Sí, porque eu estou convencido que eles pensaban que nós non tínhamos o ritmo que temos, e porque para que os futbolistas queixense moito que son moi exigente, que é jodido de estar comigo, pero hoxe puderon ver que todo ten un porqué. E hoxe ver como os futbolistas en duelos individuais e con futbolistas de primeira división eran capaces de gañar os duelos individuais e despois que eran capaces de competir. Eu vim de pegar unha carreira a Martín Díez a 40 metros da portería, impresionante, pois iso é o que eu quero. Agora iso hai que trasladalo á Liga. O outro día contra Udo xa estuvemos moi ben, demos unha marcha máis, pero a mí gustame máis ter un pouco máis, sobre todo na Liga, ter a tranquilidade que hoxe tuvemos en momentos co balón, temos que ter na Liga, que moitas veces queremos marcar o terceiro gol sin haber marcado o primeiro. Que dicían, Jamio, que lle sorprendía ver a futbolistas do Valencia acalambrados. Sí, pois eso di moito a favor nosa, do ritmo que nos lle metimos, porque eu, agora o dixen na sala de prensa, eu estou convencido de que se xamos ir á prórroga, os tumbábamos na prórroga, porque eran chavales, que son chavales dunha calidade individual enorme, senón non están no Valencia, pero sí é certo que físicamente os metimos contra a corda porque nos tiñamos unha marcha máis. Eu dábame cuenta que tiñamos unha marcha máis porque eles perderon moitísimo tempo. Perdían tempo continuamente, cousa que os meus futbolistas, mentre eu adestraba un equipo, iso non o fan. Pois, Luís, moitas grazas e moita sorte. Gracias a vos, chao. Eu, en primeiro lugar, deixo a sección vegana, xa non me gusta. E segundo, disfrutamos moito e disfrutar nun partido destos, pois quere decir tamén que foi un partido competido e que era o que decíamos ao principio, non? O que queríamos ver. E un partido emocionante, sobre todo, aí, sobre todo con esa última acción que case era un gol cantado. Nada, que unha boa experiencia. Faltou o gol de Rubo, pero bueno, creo que Arousa pode marchar coa cabeza ben alta. Foi un partidazo onde parecía o equipo de primeira división Arousa e o de terceira ref o Valencia. What are you laughing? Que sí, que sí.
Penso que o equipo de Luisito pois de unha versión que ata este momento na tempada prácticamente non mostrara, salvo algúns minutos contra Ourense outro día. Nada, agora pensar na Liga. Creo que si o equipo xoga así durante o resto da tempada pode ascender perfectamente. Nada. Un orgullo, sobre todo para Arousa, para a comarca do Salnés, poder vivir un partido esto como, es fútbol, como este, un Valencia de primeira división e que un equipo galego de terceira ref que tanto amamos, que tanto nos gusta, pois pode dominar así desta forma. Claro que sí. Nada máis que dicir. Que putada, tío. Que putada, que non teño nada máis que dicir, que putada, que foi 90 minutos 95 de dominio do Arousa, esa de mella. Qué auténtica putada, vais a soñar con ella toda la vida. Sí, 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 sí. Vaya, pero bueno, a pensar en Liga, evidentemente Arousa va a loitar por ascender a Segunda Federación este año. Esto seguramente va a dar moita moral en Liga. Y no sé si se quieres apuntar algo más aquí de una lomba. Pasé un frío criminal, pero pasé y no vibré como un anano. Que fueron moitas muy claras, atacando todo el rato a Arousa, ganando un montón de duelos individuales, todos los jugadores. Pasamos lo grande, pero es una magua, ¿no? Final, es un Primera División. Para estar orgulloso también, evidentemente, con que se vivió esta noche aquí en la Lomba. Nada más, vémonos, no vindeiro vídeo, no vindeiro blog. Te fica con bola. Saludos.